Este é o conto de Cabaciña. Corre, corre, Cabaciña. Había unha vez unha velliña que vivía en unha casa da aldea. Un día recibiu unha carta. A neta ía casar e quería invitar á boda. A avoa se puxo tan contenta que foi andar axiña para non chegar tarde. Atopou un lobo que le dixo: Avoiña, voute papar! Non me comas, lobo, que estou moi fraquiña. Vou de miña neta, cando volva estarei máis gorda. Ah, o lobo pensou que a velliña era todo óso e deixouna ir. Pois vai, vai, que aquí te espero. Máis adiante encontrou un oso que lle dixo: Avoiña, voute papar! Non me comas, oso, que estou moi flaquiña. Vou de miña neta, cando volva estarei máis gorda. O oso pensou que a velliña era todo coiro, así que deixouna ir. Pois vai, vai, que aquí te espero. Xa casi ao final do camiño encontrou un león que lle dixo: Avoiña, voute papar! Non me comas, león, estou moi fraquiña. Vou de miña neta, cando volva estarei máis gorda. Pois vai, vai, que aquí te espero. A velliña chegou á casa da neta e, asustada, contoulle o que pasaba. A neta dixo que non se preocupara e, como era tarde, foron durmir. Al día siguiente prepararon el casamiento. Unha festa rachada. Cando foi hora de ir para casa, Acórdase das tres veras que lle estaban agardando no camiño e lle entrou un medo. Entón a neta foi correndo á horta. Cortou a cabaza máis grande que atopou e abriulle unha porta pequerrecha. A velliña meteuse dentro da cabaza e a neta botou a roer polo camiño. Ao pouco encontrouse co león, que lle preguntou: Cabaza, cabaciña, non viches por aí unha velliña? A avoa desde dentro respondeu: Non vi vella, nin velliña, nin velliña, nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón. O león quedou panto. E a avoa seguiu rodando. Mais adiante estaba o oso, que preguntou: Cabaza, cabaciña, non viches por aí unha velliña? Desde dentro a voz respondeu: Non vin vella nin velliña, nin velliña nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón. O oso quedou pasmado e a avoa seguiu rodando. Xa case chegando á casa estaba o lobo afiando os dentes. Ao ver a cabaza preguntou: Cabaza, cabaciña, non viches por aí unha velliña? Desde dentro volveu soar a voz: Non vin vella, nin velliña, nin velliña, nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón. O lobo quedou agaiado e a velliña seguiu rodando. A velliña chegou á casa toda contenta por ter arreglado o lobo, o oso e o león. E as tres feras, fartas de esperar horas e horas, caeron durmidas no camiño e soñaron con cabazas faladoras.